Os elementos básicos dun traxe aldeán de garda serían, empezaríamos por poñer a camisa, a muller non leva outro tipo de roupa interior, entón ponse unha camisa, por riba, a modo de sujetador, levaríamos un xustillo, abotonado no medio, e logo, pois, o pano, o dengue, unha touca ou o que fora a levar. E logo, pola parte de abaixo, inmediatamente encima da camisa, meteríamos un refaixo de lá, como este. Sobre o refaixo de lá, meteríamos un refaixo bordado, ou dous. Logo, por riba, teríamos a saia de pano, de picote, e por riba, pois, un mantelo, a lensa, en este caso, ou un cinguideiro, unha raxeta. Son as mellores pezas e as mellores vestimentas que iba a ter a nosa xente. Son os tecidos os que van definir este tipo de vestimenta. E ademais dos tecidos, a forma de confeccionalos. Vemos pezas que cubren a saia, que están feitas en tear, que é picote, son as lensas. E nós queremos facer incidencia no nome e na peza, porque se arrancamos en isto foi precisamente namorando de, primeiro, o tecido do picote de tear, e segundo, esas pezas que nos apareceron pola provincia, que a temos chea, que é unha mantela, pero unha mantela peculiar. Unha mantela, digamos, unha mantela que ten apelido. O patrón é distinto, é dicir, unha mantela pode ser un semicírculo casi perfecto, pero esta peza non. Esta peza vai levar como 15 grados menos no corte. E segundo, sempre se vai dar o caso de que leve un zócalo ao redor de cor azul. Por último, a característica que a define, que sempre vai levar cosidos feitos á máquina. Porque esta peza xustamente aparece na nosa vestimenta cando apareceron as máquinas de coser.